9:29, en nada serán as 9:30. Este ano que rematou, o 2025, Santiago superou por vez primeira na historia o 500.000 de peregrinos. Foi nun ano natural. Falamos dun novo récord do Camiño de Santiago. E así, Alejandro Álvarez, hicimos en directo. Que tal? Moi bons días. Estás no Monte do Gozo, non? Sí, que tal? Moi bons días, Abela. Pois efectivamente o Camiño de Santiago segue imparable e así o demostran os datos co que pechou o ano 2025. Foron en concreto 530.987 os camiñantes que chegaron a Compostela no ano que rematou fai uns días, que son 32.000 máis en comparación co ano 2024. Como sempre, a ruta favorita foi o Camiño francés, seguido do Camiño portugués e tamén o Camiño portugués pola costa, dúas rutas que seguen coa súa tendencia alza dos últimos anos. En cuarta posición o Camiño inglés e en quinta o Camiño primitivo. E de onde viñeron todos os peregrinos que nos visitaron no ano 2025? Pois unha boa parte deles estranxeiros, dende Estados Unidos, dende Alemaña, dende Italia e tamén dende o país veciño, dende Portugal. No caso dos peregrinos nacionais, Andalucía foi a comunidade autónoma que maior número de camiñantes aportou no ano 2025, seguido de Madrid, e no caso de Galicia sitúase en quinta posición con alrededor de 13.000 peregrinos. Datos que, como poden comprobar, avalan que o Camiño de Santiago segue tendo boa saúde, que segue sendo unha opción favorita para visitar a nosa comunidade. Así que, novo ano, ano 2026, poñemos o contador a cero e agora toca ver se durante estos 365 días volvese a bater unha nova marca. Unha das principais imaxes do Ano Novo en Santiago é a chegada ao Obradoiro dos primeiros peregrinos do ano. Procedentes de diversos puntos da península, pero tamén de rexións máis afastadas de Galicia, foron moitos os que decidiron facer o camiño este inverno, en grupo, en parella ou por conta propia. Somos de Guimarães, Portugal, e decidimos fazer a nossa passagem de ano este ano aqui em Santiago de Compostela. Vengo de León y empecé el camino en Ponferrada. Y son las segundas navidades que repito porque es muy bonito el camino en Navidad. Sexa de xeito planeado ou por casualidade, chegar a Santiago no primeiro día do ano implica pasar a noite vella fora da casa e, para moitos, lonxe da familia e dos amigos. É, por exemplo, o caso de Xon. Conta que pasou o cambio de ano acompañado doutros viaxeiros que coñeceu ao longo da súa peregrinaxe, aínda que con conexión a casa por vía telefónica. Pola contra, para outros peregrinos, o camiño foi a forma de continuar cunha tradición ou aproveitar as vacacións para moverse. Todos los años hacíamos como pasar en distintas ciudades el fin de año y tal, y se nos ocurrió, ya que este año ha sido el Más importante para nosotros, sí. Nos quedavam uns dias de vacaciones e teníamos alguma ilusión de ligar terminar o ano caminhando. Coa chegada destes primeiros peregrinos arranca a conta do novo ano, que sucede un 2025 de récord no que pasaron polo Obradoiro máis de 500.000 de visitantes. E de récord son tamén durante estes días previos ao Día de Reis